Moi boas. Esta semana foron as témporas e falaron concretamente para as próximas semanas os ceos estarán cubertos, as chuvias serán frecuentes de carácter moderado, especialmente na faixa costeira onde os ventos poden ter refachos de forza 6 a forza 9. Esta situación ven dada polo desplazamento do anticiclón das Azores que nunca mellor dito marcha polo mar abaixo. O seu espacio van ocupar esta nube vermella que ten uns bichos que se chaman demogorgons. Estes en ocasións teñen uns tentáculos que poden superar en altura a chimenea de Sabón. Como non podía ser de outro xeito, vento do mar e chuvia na ría, demogorgons para moitos días. Si deciden sair da casa, recoméndolle o uso do paraguas ou ir acompañados dun grupo de nenos dos anos 80 con poderes psicoquinéticos. Deixámolos con imaxes que nos mandan os nosos televidentes de Galicia. Mais nada, isto é todo, ata mañá.